Está tempo moi mal, que desastre. Todos os cursos xurde o mesmo dilema que representamos ese ano. Hai Conche que cada ano é máis complicado. Levamos 13 anos na aula de teatro e as cabeciñas xa non dan para moito máis. Sí, porque eu xa estuve no grupo unificado, despois estuve moito tempo no dos martes, e agora estarán aquí por dos martes. Fixemos moitas obras, fixemos o malentendido, fixemos o avaro, un cada vez de fotografía, unha rosa na rosa, Tirano. eu les ano falamos de... Fixemos teatro, fixemos drama, fixemos comedia, falamos do poder, da amizade, das falsas apariencias. Pois xa non queda moito máis que nos tratar. E o amor? Non, Infidelidade. É moi xugoso. Sí. Pois eu penso que máis aló da traizón ou de calquera outra consideración moral, ética ou religiosa, a infidelidade convídanos a reflexionar sobre a natureza do amor, a convivencia e as relacións entre a parella. Bueno, para mí a infidelidade é un conflicto entre o teu desexo persoal e a responsabilidade que tes que ter. Bueno, unha relación estable é unha elección libre, pero tamén consciente de que requiere sacrificio, disciplina. ¿Estás de acordo? O amor é de elección libre, pero non esquezades que infidelidade é sinónimo de liberdade. Eu penso que a infidelidade realmente é a búsqueda da autenticidade, de chegar aos nosos desexos máis profundos. Unha pregunta. Crees que son compatibles o amor e a infidelidade? Pódese vivir en parella, en calquer tipo de parella, sabendo que se están a romper os lazos da lealdade? a ver, é que segundo o que expoñedes, a infidelidade son preguntas moi profundas sobre a ética das relacións humanas. Está justificado facerlle dano a outra persona en busca da felicidade propia? Ou sei que a verdadeira felicidade está na integridade e na honestidade, mesmo frente ás tentacións? Permíteme unha pregunta máis banal. Fiel, quen quere ou quen pode? Aí deixa moi claro. Moi boa pregunta, Eva. Eu creo que todos e todas somos infinitos en potencia. Pode ser na oportunidade o que nos interesa. Algúns argumentan que a infidelidade é síntoma de que existen problemas máis profundos na relación, de que as necesidades emocionais, sexuais e físicas non están a ser cobertas. Ou intelectuais. Outros, sen embargo, ven na infidelidade unha oportunidade para o cambio e a transformación, tanto da persoa infiel como da súa pareja. En última instancia, a infidelidade confróntanos coa facilidade das nosas conexións humanas e a complexidade do noso corazón. E obríganos a examinar nosas propias crenzas sobre o amor, a confianza e o significado de non ser só fiel a outra persoa, senón tamén a un mesmo ou unha mesma. É máis que preferibles. Ser vos infieis ou que vos sexan infieis. Isabel, supoño. Que tal? Como estás? Encantada. Teño moita presa, non sabía se ia coñecerte. Por eso che dixen onde vogue.
Imaginábate un café con leite, por favor. Imaginábate unha santa. Eu tampouco te imaginaba así. Sorprendeme que Alfredo teña gustos tan diferentes. Queres fumar? Non, grazas, non fumo. Dende logo non nos parecemos moito. Ben, xa estou aquí, xa me dirás para que te estableces en verme. Pensei que sería importante para as dúas que nos coñecésemos e falásemos. Se cadra equivoquei, pero creo que sería importante. Quise te por teléfono que sabías desde hai tempo o meu con Alfredo. Sí, desde hai máis dun ano sei como o meu marido se deita contigo. Dito así, soa un pouco forte. É un pouco forte, pero en fin, non te asustes que non vou facer ninguna escena. Con todo, dame que esta conversa non vai ser doada. Vin porque morro de ganas de saber o que tens que decirme. Imagíname que non será para pedirme que me separe de para... Porque tamén estás casada. Non, eu estou ben así. Perdoa que sexa franca, pero é verdade. Non sei como, pero conseguimos un extraño equilibrio entre os tres. Grazas a tua comprensión tamén é verdade. O caso que agora surgiu un problema que ameaza por romper esta situación. Hai outra. Que Alfredo ten outra manta parte de ti. Sí, decatei hai uns días. Unha nova secretaria do seu traballo. Moi guapa, máis alta, solteira, en fin. Semella simpática. Pois diso non sabía nada. É porque non dixan... Porque quero que me axudes a recuperalo. Vamos, a que sigas sendo para mí. Para as dúas, como antes. Non sei que facer. Contigo non tiña ciúmes, a verdade, esa súa muller. Pero ela... Isto sí que ten graza. Que ti me pidas que chas un diniso. Que vou facer eu? É normal que o marido cambie a amante de cando en vez, supoño. Que ti me pidas que chas un diniso é un pouco sorprendente, non crees? Perdoa, pero que a ti tamén te interesa. Se che digo a verdade, o que Sabes que o meu con él non tiña demasiado pelo. Que eu estaba casada. Que non ia tentar, como dicilo, quitarcho. Pero ela está solteira, como te dice. Se che digo a verdade, o que faga o meu marido deixe de facer, tenme sin cuidado. Estou con outro. Sí, estou con outro. E cando máis entretido este Alfredo, menos ocupo de mí, mellor. Non sabía que ti... Que crías? Era a pobre infeliz esposa que choraba noite tras noite ao sitio do seu marido. Iso pasou ao principio. E pasei moi mal. Pero logo reaccionei. E decidimos cambiar outro home. E o perfeito. O home perfecto. O teu marido. Sí, Fernando. Non podo creer. Pois podes creerlo, porque é verdade. Estou con ele desde hai uns cantos meses. Alfredo é moi despistado e liguei cheia de datos teus. Así que non me foi difícil coñecer a tua identidade. Por eso, foi fácil. Buscar a teu marido e conquistalo. As mulheres podemos facer esas cousas cando queremos, non? Non é unha vinganza, segurocho. Bueno, ao principio talvez non falo diso, pero logo xa non. Como ves, non podo soltarche con o meu marido. Fernando sabe Sí, sabio, eu díxenlo. Un pouco de sensibilidade de cando en vez nunca ven mal. É porque tiveches que facer unha cousa así. Que vergoña. Eu non foi a que eu fixe, hoxe sí. E non se gato limpo por iso. Eu sobrei o mesmo xogo. Iso é todo. E ti nos facer? Rematar o café. Seguir bebido e non poñernos melodramáticas. A vida non é unha obra de teatro. Trátase só e ser prácticas. Eu quero o meu marido a ver. De forma diferente a cada un, claro. E de cateño de que podo estar así perfectamente, pois no que estabas antes. E eu vou facer eu agora. Deberías deixar de fumar. E a ti que te importa? Non soporto, chego a tabaco cando Alfredo ven de estar contigo.
Defines a avaricia como a base de asegurar todos os diñeiros e todas as riquezas, mesmo levándose un do máis necesario. Ser ambicioso é ter unha sede insaciable de acumular máis aló das necesidades e desexos actuales. Para mí, a avaricia é unha das peixes máis destructivas que pode albergar o ser humano. Corroe a alma, distorsiona o sentido de vida, non esquecemos unha cousa, a avaricia rompe os actos. Desde unha perspectiva filosófica, a avaricia é máis que un apego ás posesións materiais. É un regreso do maneiro existencial, unha procura errónea de plenitude do externo, cando en realidade a verdadeira satisfacción está no interno. A avaricia non se para que un exceso desprendido, non se para no tener, senón un exceso desprendido por poder e control, un intento de asegurar contra a certeza da existencia. Avaricia é un temazo para o teatro. Sobre a avaricia escribiron obras Aristófanes, Plauto, Molière, Shakespeare, o noso Valle Inclán. Lembrades o avaro do curso pasado? Como non, pai? Eu sempre fui da opinión que a avaricia é unha escravitude autoimposta. Sí, é verdade. Na tradición cristiá, uno dos pecados capitais e, ademais, un obstáculo para chegar á salvación máis armonía espiritual. Na actualidade a avaricia é santificada como envenenada. Censúrase tanto a avaricia como a falta dela, non? Pois sí, así é, porque un sistema que premia a acumulación sin límites é insostible e éticamente cuestionable. A avaricia corporativa e persoal induce a explotación e ao consumismo desenfreado, afastándonos de valores máis humanos e justos. Por eso, Iván, reflexionar sobre a avaricia convídanos a cuestionar as nosas propias motivacións e tamén o tipo de sociedade que queremos construir e queremos vivir, non? Claro. Sí. Cando falamos de avaricia, falamos de poder e cartos. Queremos cartos para ter poder ou poder para ter cartos? Pero eso digo eu, poder, cartos e sexo, a Santísima Trinidade. Tenho na fronte, papá. 30 euros de peluquería botados ao lixo. Sí, tío, non sabía máis que validade. Xa verás, mañá, todo o día na cama, espirrando. Cando a tía quiso despedirse dele, tropezou contra a caixa e deitou o cubo. Como se lle puxo traxe, o pobre. Eu se tiña que para facer a mañá. Non me fales terceira de máis difícil. Non me fales máis da tía. Maldita vida egoísta. Mira que molar na fin de semana con todo o que fixen eu por ela. Muller, non te poñes así. Que non me poñe así? Con todo o que fixen eu por ela e como me agradece, eh? Eu tamén me preocupei por ela. Que te ias preocupar? Non me sería o día de morrer por aplante. Fun eu a que lle gustou a mellor residencia que se podía permitir cos seus aforros. Eu a que todos os veráns ia ao seu chale da praia para que non se lle viniese abaixo.
Eu a que ia todos os fins de semana ao pazo para airealo, a que utilizaba os seus coches para que sempre estivesen a punto, e nin sequera me mencionan no seu testamento. Bella desagradecida, muller, dito así de calquer xeito, e cousas xa as quintas da tía, quintas vas derramar, estás-me a por nerviosa. Sigo dicindo que deberíamos comprar unha de cada sobre concellos. E quen a paga? Ti. Eu, dende logo, non podo permitirmo. Sabes como nos van as cousas? Se ata tive que quitar a nena de Tai Chi, e deixa que non teña que prescindir das miñas cremas anticelulíticas. Pero ti que vas a ver? Irá que deixarle todo a esas monxas de residencia. O coche, os cartos, o pazo, esta casa, as xoias, todo. Iso sí que non mo esperaba. Seguro que a drogaron para que cambiase o testamento no último momento. Non fales así das monxiñas. Portáronse moi ben a nosa tía. Ademais, todo non llo dixo, As ollas de momento non apareceron por ninguna parte. Eu que? Acaso non me portei ben con ela? Casi unha vez ao mes ia ver a residencia e leváballe bombos. Vamos, caramba, que detalle! Estou despeita. Tantos kilómetros para nada. E por riba, a única pensión desta aldeucha está pechada e temos que pasar a noite neste cortello. Mira como está todo. A mí tampouco me agrada. A casa trae moi malos recordos. Mamá sempre me encerraba nese escuro fallado. Moito medo pasei. Ata que un día subí unha caixa de mistos e unha caldera. E pepíñame, collendo arañas, queimando as súas teas, arrancándolle as patas. Ti e as túas afeccións. Ainda me acordo cando casi queima a casa. Ai, sí. Pero foi un accidente. Porque papá tapou todo e mamá nunca se decatou. Se chega a enterar, ia chegar unha boa malleira. Pero papá tiña de moi consentida. Papá era bo. Era mi cariño. Consentida e protegida. Papá era un brando que nunca soupo por freo os seus desexos. Menos mal que estaba mamá para levarte polo rego e cuidar de todos nós. Ata que se fartou e marchou, deixando só unha nota. Marchou porque eras mala. E papá, un brando. Non digas iso! Iso non é verdade! Sí que o é. Menos mal que eu tomei as rendas e fui forte e valente. Cala xa! Non me importa o que digas! Este sitio non me ayudo! E se non te liaras tanto no crematorio, agora estaríamos novos. Só quería despedirme da tía, darlle o meu último adeus. Tío, que querías era asegurarte de que non fose incinerada coas ollas. Por eso me obligaches a abrir a caixa! Non estarás a reprocharme nada, verdade, niña? Non, non é iso. E non me chames a niña. Pero foi moi desagradable. Pobrinha, tiña cara desfigurada, non semellaba a ela, quanto tivo que sufrir. O gallacos dos cuidados das bolsillas de semilla de xugo. Esas malditas lechas mal nacidas, así andan todas no inferno. Que sendeira de escolliche. Como rescazaron deixándonos dormir aquí? Ai, sí, foron moi amables, permitíndonos dormir nunha casa que debería de ser nosa. Non sabes a ilusión que me fai pasar a noite neste caseirón vello ruinoso. Fai ilusión? Sí. Pero que parva é ser de tranca. Ben, a muller anima. Xogamos as agachadas. Ou os tesouros escondidos como cando éramos nenas. Vale. Sí, veña, xogamos as agachadas. Venga, parto eu. Serás pai foca. Outra vez. Ainda que, por unha vez, quizá tiveses unha boa idea con eso de xogar os tesouros escondidos. Estou segura de que a tía Agata agachou as xoias nesta casa antes de marchar para a residencia por medo a que llas roubasen. Se as atopase, deixaría o todo e iría vivir ao estranxeiro. Yeah. E tamén, claro. Ata cando che dixeron as monxas que podíamos quedar na casa? Toda fin de semana, porque o lunes irán da inmobiliaria. Da inmobiliaria? Tan pronto? Sí. Vamos. Como traste? Nada, a noite vai ser moi longa. Vou á cociña, a ver se hai algo que podamos aproveitar, porque terás fame, non si?
un psiquiátrico. Tentei impedilo, discutimos, mamá tentou dar unha labazada, empurreina e caeu escaleiras abaixo. Morreu no acto. Pero non deixou unha nota. Escribe nada. Entón non nos abandonou pola miña culpa. Non. E ocultáchesmo todo este tempo. Só quería protegerte. Logo metín o seu cadáver xunto coa súa maleta e a súa roupa no cestón dos xoguetes. Empurreino ao fondo e puxen uns trebellos diante. A cociña sorprendeume un día rodando dos coellos. Non era a primeira. E sempre lle diría que conto a mamá. Un día rateime da súa paleira. E ¡zas! Golpeei un sacho na cabeza. Despois prendí duro. Era unha nena abandonar a súa sorte. Ninguén me facía caso. Todo o que recibí foi desprezo. De nada se trata mexer no pasado. Agora temos que pensar en como sair disto. Abaixo vin unhas latas vellas, cheas de pintura disolvente. Todo iso de novo. Temos que deixar todo arranxado antes de irnos. Vou buscar o telo tarde. A violencia pode ser a manifestación da loita polo poder, a autoridade e o control. O mesmo que falábamos antes sobre a Galicia, lembrades? Sexo, poder e carta. A miúdo, entendemos a violencia como un medio para a salud. E pode ser lícito utilizar muitas injustizas, depresión ou autodefensa. A natureza da violencia é igual. Por unha parte, pode xerar moito dor e sufrimento, e por outra, pode facilitar o cambio
E esa autoridade, sí, é o centro de moitos debates éticos e morais. Que a justificación da violencia é o tema de gran controversia. É sempre condeable ou hai situacións nas que a violencia é permisible ou mesmo necesaria? Antes disso, Iván, temos que o interesante sería definir que entendemos por a violencia, non? A sociedade, é decir, todos e todos nós, crea estructuras que poden perpetuar a violencia, como a desigualdade ou a injustiza, entre outras cousas. A violencia é un mal xeito de resolver conflitos. E no polo oposto está o diálogo, a empatía, a comprensión mutua. A violencia sempre empobrece, sempre resta e nos fai peores. Si que baixache las escaleras sen facer ruido, achegaches a modo por detrás, puxeches o canón na caluga e disparaches. Non si? Baixache las escaleras sen facer ruido, achegaches a modo por detrás, puxeches o canón na caluga e disparaches. Non si? O que es onde estás? Ben, tampouco importa moito. Eu, no fondo, non son máis que un policía. Farei o meu informe de todo o xeito. E se non queres contestar, tampouco importa moito, porque temos a teu pai con un disparo na cabeza e sabemos que te estiquen unha coisa. Isto non é máis que unha formalidade. Responde, matáchelo ti? Sí. Despois, agardaches a que chegara a tua nai ás 6 da tarde para matala de 4 disparos. Equivoco. Non. Dixeches algo antes de apretar o gatillo? Sí, dixenlle que mamá. E disparaches. Sí. Un disparo na fronte, outro na cara, 2 máis no peito. Para que todos estamos aquí? Non podía deixar que sufrira. Non podía deixar a vivir para que sufrira. Unha caporrada de calquer clase, todo. Despois agardaches ao día seguinte. Colleches o coche e foches ao colexio dos teus pais con ele. Ía só. Chegaches ás 7 horas e 45 minutos. Fuches primeiro a cancha de tenis e despois a cafetería, onde disparaches indiscriminadamente contra 35 persoas heridas de realidade e matando dúas. Non é así? Non parei a contalo, non sei contar. Pero se sabes que dúas están mortas porque disparaches a queimarón. Esos dous tiñan que morir, entón. Imos facer unha cousa. Chámame Jara. Non é que che queira dar confianza, pero apetece que me chames Jara e non explico. Entón, por que non me mata? Ponte as mans, diga que intentei fuxir e dispare, inspector. Estás sordo aquí. Estou che dicindo que me chames Jari. Cando alguén di o nome, creas un ambiente de confianza mutua e respeto. A conversa faise máis fluida. E o mal trago de interrogar un mal nacido como a ti faise moito máis de valer. Porque si ti, iso que eres ti, un criminal repugnante e noxento, o que faría colgar a primeira árbore que atopara no camiño e deixarte aí ata que se te soltara a cabeza do corno. O que fixeches, matar aos teus pais a tiros
asesinar a toda esa xente, a sangre fría, como un noxento verdugo. Iso, iso. É justificación posible. Logo buscaránse as causas de toda esta tragedia. E sen dúbida atoparánse os motivos que aproveitar. Pero ti, es un mal nacido. E toda esta conversa, todo este informe, sobra. O que tenía que facer sería sacar a pistola e pegarse un tiro na cabeza. Eso é o que tenía que facer. Iso é o que estou a pedir, inspector. Solte máis esposas. Día que intentei, millón. Día que intentei matalo a vostede tamén. Párame, inspector. ¡Bueno, repetiste que me sabes! ¡Javi, filho de puta! Por que non me mate, inspector? Vostede pode facelo, ten un arma. Como todos. Neste país todo mundo é armado. Armado hasta os dentes. Por qué? Ten medo. Porque vivimos nunha sociedade mezquina, criminal, violenta. Non se preocupe por mí, inspector. Páreme, estou non desexando. Eu tamén! Non penses que non quero sacar a pistola e abrir un burato na cabeza aquí ahora mesmo! Fago! Que tens que comprender, Kim. Non podo. Non podo, teño un cargo, un soldo. E non estaría ben visto que o inspector Harry lle pegara un tiro a un criminal que ven de cometer unha masacre. Verdade? Pídolle por favor. Sí, pero antes tesme que chamar Harry. Non vou disparar contra un ser indefenso que me pide que mate. Non, tesme que chamar Harry. Fara! Harry. Dispara, Harry. Verga, filho de puta! Demostra que tes algo humano a partir do texto da morte. Dispara, veña fe. Grita, asesino. Pide axuda, que a neta vai defender. Dispara, hostia! E agora, querido, imos falar. Ti é máis eu. De onde? Aonde? Porque ti xa non és un neno. E sabes moi ben o que pasa. E non crees que me creo todo eso de que estás a tratamento psicolóxico e que escoitas voces. Non, iso sería moi fácil. Pero que ti fixeches, iso non é tan doado. Fala ou sino que? Eu non sei o que pasou. En verdade, non sei. Sinto que non fui eu que me falou. O psicólogo falaba de armas. Eu tamén era un feixoado. Meu pai, por cumplir o gusto, apuntoume nunha escola de tiro. E eu, investiguei na internet, e descubrí 1000 maneiras de fabricar explosivos. E aprendi a disparar armas de todo tipo. Venderon unha pistola e non me preguntaron nada. E despois un rico. Eu só quería vengarme. Vengarme, non sei de que nin de quen, pero quería vengarme. Eu sentíame enfermo, nunha sociedade enferma que quería castigarme sin merecelo. Para que estaban aí as armas? Para usalas, para ser eu. Porque eu con unha pistola sentíame máis seguro. E ademais, así expresaba meu verdade. Antes que a mí xa fixera outros. Igual que a mí, non sei, verdade non sei. Pero o caso é que cando veixía as escaleiras que viñan do Peri de Costa, pistola na man, chegueime, paseñinme por as costas. Sin facer ruido, apuntei. Non tiña moita idea de se iba a disparar ou non. Estaba como... Podía non ter apretado o gatillo, pero apretei. Quedou de costas sobre a mesa. Comprendí que o matara. Primeiro disparo, despois xa non sabes como pode disparar, pero o primeiro disparo, un
leve movimento do dedo no gatillo, todo cae en canto. Todos caen, si só. Por que Jara? Por que hai tanta Jara? É acaso culpa miña? É toda culpa miña, Jara? Por qué? Por que tardou a matar? Vamos, Harry, ahora está cargada. Ven, inspector, só tens que apretar o gatillo. Ou queres que te demostre? Joder, 5 chamadas perdidas. Albusen. Que va, todo está. Non soporto as chamadas comerciais. Todos os días me chama alguén intentando venderme algo. Non é curioso Ok. que antes que tiñamos un número de teléfono no listín telefónico, lembrades, non nos chamaba ninguén. E agora que tomamos toda a precaución para non dar o número do móvil, chama todo Dios. Que non hai que echarme a todas horas. Chaman sempre na peor hora. Eso é verdade. É un día que teño media orilla para dormir unha siesta. Sí? Hola, bons días. Podo falar con Marta? Sí, son eu. É vostede a titular da liña? Sí, señorita. É vostede consciente do que está pagando na factura de teléfono? Mire, señorita, moitas gracias. Pero Non me interesa cambiar. déixeme que lle explique. Con chollo, vostede pagará metade e por riba disporá de Pero centenas non me máis. interesa neste momento cambiar. Pero quero dicirlle que... No, gracias a Deus. Sí? Hola, bos días. É vostede o titular da liña? Sí, eu mesma. Bos días. Está vostede contenta que paga na factura do teléfono? Mire, señorita, moitas grazas, pero non me interesa cambiar. Pero déxeme explicarle. Con Yasmén vostede pagará a metade, dispará de 200 megas máis. E se contrata con nós o plan business, poderá beneficiarse de grandes melloras, como fibra óptica, wifi gratis, fixo con chamadas ilimitadas, 2 líneas móviles, servicio de roaming, acceso ao videoclub con máis de 100 ciclos, 30 canales temáticos para toda a familia, Vivo soa. 3.000 horas de grabación, 7 días para recordar o programa, control parental. Mire, non me interesa. Que non me interesa. Hasta 5 teléfonos e dispositivos móviles por aplicación, con máis de 30 cables para vostedes e para vostede e toda a familia. Quere que lle informe sobre as cables losas? No, Disponemos de 5 cables de viaxe, como por exemplo... No viaxo. Chef Televisión, as mellores recetas de cocina. no me gusta De cociñar. deporte, WhatsApp... Odio o fútbol. La Liga, cine para adultos, con mellor oferta de cine porno internacional. Como porno. Por favor, que cansino. Sí, Hola, bons días. Podo falar co titular da liña? a titular. É vostede a señora da casa. Señorita, de momento, señorita. Chévere. Está vostede contestar co que pasa co factura do teléfono? Mire, señor, eu non sei de que país de Sudamérica, Asia ou África me está chamando. Pero en este momento, o calor que fai, sendo verán... No, eu non... Pode chamarla máis tarde. Non me chame máis. Que non tanto lle expliquei a superfactura que temos para... Que non me chame máis.
non eu. Bos días. Está vostede contenta por pagar a factura do seu teléfono? Pois sí, contenta, contentísima. Perdón, Sí? debeuse cortar. Non, se contou, cortei eu. Daquela, como pode estar así de tranquila? E que quere que faga? Que me poña a chorar? Pois debería, porque a oferta que lle ofrece Tom é unha das... É unha mierda. Sí. Boas tardes, para discusión de pena no fogar. Hemos quedado na casa. Pues no, la señora no se halla. Xa non lles viría ben. Pois, viríame ben, eles viaxan moito. Podeme chamar vostede dentro de 6 meses. 6 meses, Sí, pero... por que nunca están na casa? Iremos só, non yo. Sí, Hola, bos días. Vou falar con Fatalidade. pero señorita, estas non son horas de chamar a ninguén. Estaba a piques de facer. Pois que aproveite. Gustaría que cambiara como está. Eu xa son de mucho estar. Entón non quere cambiar. E como vou querer cambiar se xa son de mucho estar? Pero interesa yo non. Pero como me vai a interesar? Non! Está vostede dicindo que non te interesa. Estou dicindo que non me interesa. Sí? Boas, quixera falar con titular da línea. Está o seu marido na casa? Nin marido nin marida. Sí? Boas noites, está vostede contenta coa factura do teléfono? Pois non estou nada contenta, a verdade. Pois se me deixa un momentinho poderei explicarle a nosa oferta. Verá como así aforra na súa factura. Para o que estamos no tempo de ver o libro. Sí, pois explíqueme a súa oferta. Como di? Que sí, que me pode explicar a súa oferta. Óiume. Sinto, pero teño que colgar. Como todo mundo a estas alturas da conversa corta, pois non teño nada preparado. Moi nerviosa. Non lo podo creer. Sí. Está vostede contenta con pagar a súa factura do gas? Está vostede contenta co que paga na súa factura da luz? Está vostede contenta co que paga polo seguro de fogar? Está vostede contenta con que paga do seu seguro de acceso? Está vostede contenta con que paga a súa factura do gimnasio? Está vostede contenta con que paga da súa alarma do fogar? Está vostede contenta co que paga na factura de suscripción a TVG Premium? Está vostede contenta co que paga na factura da gasolina? Está vostede contenta coa comisión da súa conta corrente? Buenas tardes, señorita. Estamos llamando de Endoscopio Total y quisiéramos saber si va a votar en las elecciones al próximo Parlamento Europeo. Está vostede contenta co que paga na súa factura do club de pádel? Está vostede contenta co que paga co seguro do coche? Está vostede contenta con o seu seguro de acceso? Non podo máis. Non se pode vivir con esta presión. Ten que haber alguna maneira. De poder vivir sin esta presión da publicidade. Sí? Hola, boas noites. O meu nome é Mónica Sánchez. Fálolle da súa compañía de teléfonos. Podía falar con Mónica Vidal? Sí, son eu, Mónica. Estupendo. Sí, mira, eu resulta que teño unha tienda online de lencería. É unha que vendo faixas, sostens, bragas, camisetas interiores.
tamén vendo Pero, Marta, batas de cuatriné. E resulta, mira, de todas as tallas, e resulta que este mes xusto temos a oferta de 2 por 1. Pero, Marta, Eso quere decir que se si compras unha prenda, pois as outras salen totalmente de balde. Ya E xa, podes Marta, elegir pero un montón de colores, un montón de texturas, raso, seda, Xa, con Marta, pero puntillas, sin puntillas, modelos más sexys, de todas as tallas, pero sin ningún compromiso. Ti podes entrar na página web e buscar a faixa que mellor se adecue ao teu corpo. A página web chamase lapajadetuvida.com. Sí, grazas, Marta. E aí podes encontrar a faixa perfecta. Grazas, Marta, pero escoite. Tamén ofrezo para pasear cans. Ten que ser pola mañá, porque pola tarde estou moi liada con o tema das faixas, non Vale, sabes? Marta, pero... Ai, eu non sei se se dixo, que tamén boto as cartas do tarot. Sí, Mira, escóiteme, Marta. ti faz un bizunco importe e eu pagoche perfectamente a lectura. Vale, Marta. E se queres que che lea a man, bueno, eso sería un poquinho máis complicado, porque claro, en ese caso teríamos que fazer unha videochamada. Ti coloca a man diante da cámara do móvil e eu leo o que che deparo Xa, Marta, pero mire, Marta, eu quería explicarle... ou se queres máis os pousos de té ou de café. Marta, pero mire, Entendo, pero 27 de setembro... Que pasa? Non lle cae nada? Non lle cae ben a data do seu morte, supoño. Aquela? É que cae xusto no medio das festas. Entre noite boa e ano novo. E non me cae nada ben. Mire, meu home máis eu, temos unha tenda de doces. Máis da mitad das vendas anuais podemos xusto nesa última semana do ano. Esa deixar de fumar. Nese caso, imos ver. Non penso cambiar de casa, verdade? Non. Vivimos coa miña sogra xusto en riba da tenda. E non pagamos nada. Pois así, non cambia de casa, non deixa de fumar. Podía atrasárselle ata o 29 de febreiro de 2044. É ano bisiesto, e vostede gañaría casi 3 anos. Non sei se me compensa. Como vexa. Se deixar o chupiño despois das comidas. Ou comida dos domingos. Bueno, me gusta me comer un chupiño de chocolate nas tardes. Quizás... Muller tampouco fai falta deixar de vivir só por morrer un pouco máis tarde. Cara, pode que teña razón. É meu home. Iso, a verdade, non lle supón ningún cambio. A menos que vostedes teñan unha vida... Non me entendeu. O meu home para cambio. Sí, perdón, pero non. Estas previsións son únicamente individuais, persoais e preferibles. E teñen que permanecer estrictamente confidenciais. Esto sabe, lei de protección de datos. Entendo, pero antes ou despois de
ter en conta que ocurren moitas cousas dentro dunha casa encerrada. E máis aínda, cando se trata dunha casa tan antiga e tan mal cuidada como a súa. Ver un escape de gas, un cortocircuito ou unha caída por escaleras. Poderíalle dar un infarto mentre de un partido na televisión. Non sabe vostede o alterado que se pon. Pero non entendo por que lle preocupa tanto o seu home mora antes que vostede. É que lle quere evitar a pena de sobrevivir. Non é iso. É de seguro que daquela o moi cabrón a tasa letra. Pero non, é pola xubilación. Pola xubilación? Claro, eu vine con toda a ilusión, porque traballa de sol a sol. E agora ven vostede a decirme que nada máis xubilarme, vou a morrer, se poder disfrutar dun traballado. E que ten que ver o seu home todo isto? Pois todo. É un completo vago. Cousa máis se non que non me pude botar ao lomo. Pero claro, daquela era noviña, enganou-me con promesas de fillos, de matrimonio, de viaxes, e creímos. E que me deu? Nada. Solo nin fillos, nin viaxes, só desgracias. Tiven que ocuparme da tenda. Cuidar da casa, máis da miña pobre sogra. Non sei a quen carallo se leo el. Desde logo que era, non. E agora? Agora dáselle por traerme esas pelandruscos que ten por amantes a trascenda. Como se eu fora parva e non me enterara de nada. Pero o que me dá é vergonha. Non sabe vostede o malo que é na cama. Pero, sabe que? Que xa non me importa. Eu sei como finalmente me fai moi feliz. E desde logo, aseguro que non é. Esa me puñera a facer deporte. Nunca é tarde, non? Non, sempre cando non se trata dun deporte demasiado duro, que tal pensaba? Eu que sei. Padre, que agora din que está moi de moda. Moi claro. Xa sei, patinarse. De rapaza, dáseme moi ben. E gustaba un modo. Mire, eu patíase unhas filigranas. Que cando a xente pasaba quedaba mirando. Demasiado perigoso. Bueno, pode ser. E de seguro que non me sirvo uns patins. E a pesca? Eu cando era unha nena non moito como o pai. Gustaba nos ir a pasar as tardes, a tirar a cama. De vez en cando, pois, collíamos algún peixe. Era tan relaxante. Un barco sempre se pode fundir. Bueno, pero non teño barco. Eu ia pescar na praia ou ao porto. Eu non recomendo estar previsto comer boca na costa para dormir coa arena. Bueno, pois no río. Hai que ter moito cuidado para separar na beira e... Ai, carallo, sempre puñéndome pegas. Muller pode facer outras cousas sin ser tan perigosas. Ah, sí, como cales? Pois natación, un deporte moi completo e moi seguro. Se soubese nadar, que quere vostede? Que afoque? Muller, e que lle parece o yoga? Coa flexibilidade que eu teño. Mellor que non. É Deixo. Terei que conformarme con 27 de setembro de 40. Es que tengo que me preguntarte. É que me morro exactamente. Cancro de pulmón. Sinto, pero... Non me diga máis. Tampouco me podo dicir. Claro, claro, entendo. Moitas gracias por nada. Venga, vamos. Debería deixar de fumar.
tira, tira, coño! Tira, tira! Corre, Vinicius, corre, Vinicius! Corre, Vinicius, corre! Ah, non vai pasar algo con isto. Boas. Vai tomar algo? No, estoy esperando por una amiga. Ustedes, eso, pero pense que pensamos pronto, é aquí. Pensaba más tarde. Pois se ve que non. Mañá, sí, mañá contame todo eso, ¿no? Mañá. Bueno, trae algo logo. Pero me obliga a tomar algo sí o sí. Non me iré por os para tomar nada, non? Pero tampouco con... El día de que trae unha carta, Non fai falta. Trae un zumo de naranja, así es. Que raro. Difícil formal. Oída que tuveron unha mala tarde. Perdón. Non digo súa amiga, que con su retraso, se cada algo lle pasou. Mandoulle un mensaje. No. Que estranho. É que me parece estranho. Que se súa amiga ten un móvil, lógico sería que hiciera unha chamada, lle mandara un WhatsApp, avisando do seu retraso, non? Sería o que eu quería, vamos. Se non lle importa, vou seguir recollendo, Sí, faz o seu traballo. Disculpe, Sí? por levar? Un da dereita, en todo lado. Por certo, Sí? se aparece un home alto, atlético, cos ollos azuis e un libro de trapo, diga que vou así. Pero non esperaba por unha amiga. Pois xa ve que non. Unha cita sex interesante, vai. Bueno, eu amo. Si yo tuviera una escoba, cuántas cosas podría. Crimen, vale, yo fui, todo es prisionero. Si me preguntas a dónde voy, y si tú quieres saber quién soy, piensa que tú. Disculpe, perdónese antes de molesté, que é tardísimo, cansado de traballar, a contestar a funcionar, non... Sí, xa, é que quedaron, sabe? Neste local xa non moita gente refega. E as outras tamén lle deron plato como a mí. Bueno, vou lle contar o que vin aquí. Pero a mí, seguro que non sabía nada, aparece por esa porta, con un ramo de flores, e poñendo ese ollo. E pidi disculpas por o retraso, xa ve. Perdoe, o único que ten un comentario? Sí. Está ben máis guapa, sin tanta pintarraxe. Así un pelo máis ocultado. Mais natural, máis como... Non é vostede, verdade? Vostede que? Non me ninguén me pide tranquilo. Vostede cree que o mellor pasou pola porta e viu-me insultar? Por que pensés? Porque na aplicación onde eu coñecín non dixen toda a verdade, por ver o rexeitamento, sabe? Si sirve de consolo, que fai todo o mundo. Aseguro que cando te esperas tampouco é nada, atlético, guapo, Enviou unha foto e mire, non, dite guapo, é como un home tan guapo como ele, iba a fixar en min unha muller normal, xa madura que traballa de quen sei. sabe que seguro que o home que espera non é o santo. Non é unha persona normal, xa de complexo. Gracias por tentar animarme, pero se é así, por que non ven? Porque se cada un pasou de onde da porta, tan guapa, tan elegante, por ir por na mesa, e non se pode levantar. É que gasto con iso. Perdón por falar de anos con prepotencia. Falache. Eu creo que a estas alturas se ten na terra. Bueno, sí, ten razón. É que antes estaba moi nerviosa. Non, Agora terei que marchar. Pensar. non, seime mal. Agora, como está? Afundida, decepcionada de todo.
todo. De mentirle a todo o mundo. De mentirme a mí mesma, que iso é o peor. Si a mí non me gusta ir aos museos, e non me gusta ir ao cine, e casi non leo. Iso, por que non dixeches a primeira vez que cheguei? Pablo, ti tegas. Olha, tía Cinta. Sí, a mí tamén me gusta xogar ao pista. Pois, non sei se isto foi un encerrón ou non, pero grazas por facerme sentir tan ben. Ainda que ti tamén me dixes abondo, alto, atlético, cos ollos azuis, Verdoso. Pola nosa primeira cita. pero ainda nos falta un tema. O tema dos temas. Non, ese tamén é importante, pero ainda é o máis importante. Amor. A morte é un enigma perpetuo que fascinou e asustou a humanidade desde os começos. Pero que é a morte? Vos que opinades? É realmente un fin ou un principio? Levamos séculos, Eva, facendo esa mesma pregunta. De feito, os filósofos que pensaban que a morte era a culminación dunha vida ben vivida, a desaparición a perda do ser. Pero outros filósofos que a temeron. Onde souberon dar ninguna explicación. Ou non souberon dar ninguna explicación. Escoitei outro día unha frase que ten moito que ver con isto. Empezamos a morrer o mesmo día que nacemos. Sí, pero o que está claro é que a morte é democrática. Afecta-nos a todos os níveis. Altos e baixos, ricos e pobres, de esquerdas e dereitas, poderosos e débiles. Lembremos a nosa posibilidade, porque da morte ninguén se libre. É algo moi importante. Obríganos a preguntarnos que facer co tempo que se nos dou. Xusto, Chicho, é iso, en vida o que lle dá sentido á morte. Desafíanos a topar sentido no aquí e agora, a deixar unha pegada que perdure máis aló de nosa efémera presenza. E iso estamos de acordo, todos. Claro. Pois, eu na morte vexo máis a promesa da inmortalidade. Non polo que somos ou polo que fomos, non. Polas vidas que tocamos, as obras que creamos. En definitiva, o legado que deixamos tras nós, non? Non se dá conta de pensar que ainda que o corpo perece, as ideas e os actos permanecen na conciencia da humanidade, ou polo menos os que nos rodean. Reflexionar sobre a morte non é un exercicio de velocidade, senón un acto da nosa propia humanidade. Sí, obríganos a vivir cun propósito, a buscar a beleza, a verdade, pero sobre todo, a apreciar cada momento como se fose o último. Carpe diem! Carpe diem! Porque no final das veces se atope o verdadeiro significado da vida. Pois sabedes que vos digo? Que viva a vida! Que viva! Unha pregunta. Gustaríamos saber a data da vosa morte?
Sí, neste momento estou no tanatorio. A verdade é que facía anos que non o vía, pero en fin, a pesar de todo é moi emocionante. Quería velo por última vez para despedirlo. Sí, ten razón. Perdoa, teño que deixar, o meu fillo acaba de chegar. De acordo, chamos de marchar. Sí, máis tarde chámote. Grazas por chamar. Fillo! Menos mal que me avisaste. Eu non sabía nada. Está aí. Sí. Por esa porta dereita. Sí. Xa o veces. Hai anos que non o vía. Cambiaría, non? Claro, está morto. A verdade é que non gosto moito de lo que quería entrar para verlo así. Prefiro quedarme con el colo da última vez comigo. Cheo de vida. Anda, fai por ele. Estou segura que lle faría moitísima ilusión verte por última vez. Dios, non somos nada. Xa! Era como esa porta? Sí. A dereita. Sí, por qué? Pero se non é él. Non o vixo de varios anos, por forza tivo que cambiar. Non o vería así. É unha muller. É así. Unha muller que en riba non se lle parece en nada. Non te leches conta. Aí estaba como emocionada esta mañá. Caeron unhas lentes de contacto no lavabo. Hai unhas que apenas atendes, e varias copas, vou ver. E ben? Non é él. A non ser que non se contase a súa vida que era negro. Negro. Bueno, a ver, teu pai era moi original, A dereita. Pero entraxe. Non, ni non por fora. Kim Jong-un. Kim Jong-un. Ai, eu prefiero ese hobby. Vai a porta da dereita, a segunda. Pois a esquerda, mira a esquerda. Ai, Dios mío, me impresionou tanto saber que morrera e ahora ni siquiera vamos a poder acudir a su enterro. Aquí tes a nota. Non entendo. O enderezo correcto. Bichis. Se cada equivocaste. Comunican con profunda dor o falecemento. Pero se non é o seu nome. Dame isto, non é posible. Ai, Dios mío, somos apellidos do veciño. Ocurre unha vez por semana. O que? Que o carteiro se equivoca. Pero vamos a ver, mira, Martínez e Ramírez parecese moito, non? Moitísimo. Eu tampouco me de carteiro. Entón non morreu. Sinto de verdade. Sintes que non morrera. Sí. Digo, non. É que fago agora capo do lugar. Non sei, non creo que a prevista se non o diñeiro. Imagina se se puseran a reforzar todas as coroas dos enterros. Pois deixa aí para honrar a memoria ao profundo dos seus veciños. Sí. Ainda que parece que non se preocupan moito por él, ni siquiera vieron a despedir. Non teria que sorprenderse. Despía non a defunción. Ai, Dios mío, de verdade. É como se conto isto agora. Creo que vas necesitar toda a delicadeza da que se escapa. Dios mío. Pois eu non sei que fixo, de verdade. Bueno, polo menos él non morreu. Pois así está feito. Polo sí ou polo non. Irás ver. A que? A él. Para que? Non sei como tiñas tanto interés en despedirte del, así podrías hacer o único que está con vida. Ai, que rapaz. Ai, Dios mío. O que hai que facer para que un fillo veña a visitarte?
teatro. O teatro segue a ser o espello de nos mirar. Ademais dunha arte fermosa e imprescindible, é un lugar de encontro onde se representa e cuestionan realidades humanas. O teatro fai-nos vivir momentos únicos e irrepetibles. Aquí e aí. Porque é a arte do efémero. Vive e respira do momento presente. É a celebración do aquí e o agora. O teatro desacelera o noso ritmo trepidante de vida, exixe repouso, calma e atención. É un acto de rebeldía contra a cultura da inmediatez. O teatro é unha arte viva, un laboratorio de emocións e mesmo un foro para o debate de ideas. É diálogo, é conflito, armonía, desacordo. E fala todos os idiomas, entende todas as emocións. O teatro fala do mellor e do peor de nós. Forma, entretén, conmove. É divertido. O teatro é, en esencia, unha arte que nos combina a expresarnos, a reflexionar, e desperta-nos toda a nosa curiosidade. En cada función, o teatro renace. E do mesmo xeito que na vida, ten momentos que merecen ser vividos e historias que merecen ser contadas. É que mentras as historias que contar e emocións que compartir, o teatro sempre será unha parte fundamental de nós. E por todo isto, que viva o teatro! Que ¡Viva! Bueno, un momento, que temos que cumplir un clásico. Poden marchar si queredes, acá estén interesados. Un poco de aplauso para este elenco. Temos que cumplir co clásico, con xa 14 anos de trayectoria, que entrega oficial de diplomas. Efectivamente, este diploma que, segundo resta no seu enunciado, diploma de asistencia e aproveitamento, o nome da interesada, que asistiu ao curso de teatro, organizado por Concello de Teo, realizado desde outubro ata maio, es decir, ata xuño, e tal, e asinado ni máis ni menos que pola alcaldesa. Así que eu digo o nome, recibo o diploma e vos seguiredes aplaudir ou... Además, a novedade que teño dos martes e dos venres, a xente dos martes que suba este nada, pero bueno, pues aquí una gran actriz, además que maravillosa pediatra, María Encina Gallego Mario. Menos mal que ves elegante. Porque si no... María Teresa Rey Barreiro, pero non está atrás. Laura Vázquez Vázquez. Claro que es elegante. Digo por si acaso. Dolores Francisco Vuela. Bueno, está bueno, esta no está. Muy bien. Carlos no está con Dolores, seguramente.
Bueno, estamos xa, verdade, con tráfico de influencias, diploma para Eva Rosende Domínguez. Eva, se ganas todos os diplomas de teatro que tes, la habitación para ti sola. Milagros Martínez García. Una de las fillas pródigas de este año, María del Carmen García Mato. Otra de las veteranas junto a Eva, desde el principio aguantándome, Conchi Alex López. Está de guitarra, ahí no está, ¿no? Tampoco está. No, está bien. Sí. Victoria González López. Bonito por delante, bonito por atrás. María Luisa López Leste. Sí. No grupo dos mércoles, Soraya Inés, non son dúas, non me composto. Centeno Sánchez. E a matriarca de Soraya, Otilia Sánchez Campos. Iván Turín Fresco. Que la voy a hacer solo chiquitos. Jugadas nuevas también, Carmen Rodríguez Gregory. Sí, hombre, sí, joder. Efectivamente. Asunción Domínguez Grela, alias Chita. Es el consorte don Juan José Martínez García, alias Chicho. Uxía Carril Pazo. Y por último, Oli Taracido Carreiro. Pues nada, vémonos la próxima. Gracias a todos. Un aplauso grande para Fran Rey, director del teatro. Muy difíciles, papel de teatro y no a guerra. ¡Chao!